Os padais máis exquisitos terán unha nova cita esta vindeira fin de semana en Rianxo, coa celebración da 10ª edición da Festa do Mexillón. A cita gastronómica organizada pola Asociación Gastronómica e Cultural Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo Rianxo desenvolverase como é costume no campo de arriba, nunha carpa instalada para a ocasión. A festa terá unha dobre finalidade, por unha banda poñer en valor o mexillón e por outro contribuir ao financiamento do Club de Remo. A organización agarda repartir este ano preto das 4.000 racións de mexillón, cociñado en 8 receitas diferentes. Que son vapor, vinagreta, escabeche, empanada de millo, empanada de trigo, croquetas, terramar con fabas, tartaletas con mexillón. Como todos estos anos tamén temos o que é o plato de degustación, que son 3 que virían incluídas 3 recetas, as 8 que non brin dentro dese plato de degustación, e o precio é de 4 euros como vemos vindo estes últimos anos. Vai a ser con a distinción de denominación de origen protegida, que fai un pouco a distinción dun produto de unha calidad excelente e con uns controles sanitarios que o fan del un produto pois inigualable do mundo. Dende o Concello, unha das entidades colaboradoras tamén con esta festa, animan a acudir esta vindeira fin de semana a Rianxo e degustar así un dos produtos característicos da nosa ría. É un placer colaborar co Clube de Remo nesta andaina, nesta festa, porque, xa digo, é unha referencia gastronómica, sirve tamén de reclamo turístico para o noso Concello, sirve tamén de promoción deportiva do deporte do remo, un dos deportes base do noso Concello e que nos leva tamén e nos distingue como Concello, como comunidade. Suposto a xente toda que se anime a vir a Rianxo, que seguro que o tempo a acompaña, todas esas actividades en torno a este fin de semana e, ademais, para comer moi ben. Sabemos que o mexillón ten moitas potencialidades e aquí nos lo demostran cada ano. A organización preparou un amplo programa de actividades paralelas á degustación, que traerán música e tamén xogos e hinchables para os máis pequenos.